Luciano Sobral, Chelo Besada e Silvia Díaz cumpren 100 días ao fronte do Concello de Poio. 100 días valorados esta mañá polo Goberno municipal, en os que destacaron dous logros importantes. Por unha banda, o plan de mobilidade e, por outra, a aprobación da construción da depuradora. Temos esa luz ao final do túnel de que polo menos Poio vai a ter solucionada a depuración de Samieira e de Raxó, desas dúas parroquias que parecía que eran as que contaminaban toda a ría de Pontevedra, polo tanto, dentro de uns anos, vamos a ter a ría depurada. Tras facer un balance positivo destes 100 días de goberno, a tenente de alcalde anunciou esta mañá que o Concello de Poio levará a cabo un plan de estacionamento, un proxecto para as 5 parroquias que podería poñer solución a unha das grandes demandas dos veciños. Un plan de estacionamento para todo o municipio, para as 5 parroquias. Estamos traballando en elo e eu espero e confiamos que moi pronto, un mes ou 2 meses, poidamos convocarvos aquí de novo para darvos a gran noticia deste plan de estacionamento para as 5 parroquias. Co obxectivo de mellorar a mobilidade do Concello, o Goberno local asegurou que están pendentes do vial do Bao, así como da reforma integral da PO 308. Tamén nesta rolda de prensa, a Corporación Municipal confirmou que seguirán apostando por ter un polígono en Poio, así como un centro de saúde. Completar o que é a accesibilidade na PO 308 e iso leva consigo que Poio necesita algunha vía alternativa que dea solución a unha PO 308 que cada ano que pasa, está máis atascada. Temos solicitada tamén outra entrevista coa Consellería de Sanidade, porque seguimos insistindo e seguiremos insistindo co Centro de Saúde de Poio, porque é fundamental que Poio teña un centro de saúde, porque nos perteñece e porque os nosos veciños e veciñas tamén o necesitan e entendemos que son de primeira igual que os demais municipios. Dentro deste balance dos 100 primeiros días de mandato, o Goberno local asegurou que seguirán traballando conxuntamente para mellorar os servizos de todas as parroquias. Ademais, a Corporación Municipal quiso deixar claro que se hai unha estabilidade no Concello e grazas a un equipo que ten un proxecto común e que está plenamente coordinado.